días, benvidas, benvidos a unha actividade organizada en colaboración polo Consello da Cultura Galega e a Asociación de Letras da Xunta de Galicia. Acompáñame na mesa Rebeca Banco Rotea, que é a coordinadora da nosa sección de Patrimonio e Bens Culturais, que tomará a palabra a continuación, e Isabel Novo Castro, da Asociación de Letrados, que é a verdadeira promotora. Cando digo verdadeira, é Isabel, non é tanto a Asociación de Letras, a verdadeira promotora e coordinadora desta actividade que tamén será quen a presente hoxe para todos vostedes. Comezo polo capítulo necesario, imprescindible de agradecementos á propia Asociación de Letrados, porque foi ela quen deu o paso para iniciar esta colaboración entre a Asociación e o Consello da Cultura Galega. Eu diría unha colaboración non somente tan interesante, senón necesaria, non? Creo que lle debo agradecer non somente en nome do Consello da Cultura, senón da propia cultura galega, porque este realmente é un paso adiante que, sen dúbida, renderá beneficios de maneira rápida. De momento xa fixemos no mes de outubro 2 cursos formativos que tiveron un éxito extraordinario, que nos animan a repetir con estes ou outros temas, un sobre subvencións e outro sobre contratación pública, que obedeceron tamén a unha demanda formativa por parte do ecosistema cultural, tantas veces poboado por pequenas empresas que non teñen capacidade para ter entre os seus cadros especialistas nas distintas materias e moito menos en materia de tipo legal. E hoxe, esta xornada que damos comezo hoxe, que durará todo o día de hoxe e mañá de mañá, coa que nos unimos conxuntamente a Asociación e o Consello ás conmemoracións do Día Internacional do Patrimonio Mundial. E agradezo, por suposto, aos relatoras e aos relatores que aceptasen o noso convite. Non me cabe dúbida de que podo anticipar que lles agradezo que contribúan ao éxito desta xornada, non? Todas e todos son persoas con autoridade científica para falar dos temas que lle foron propostos. Entendo que debe ser casual que hoxe toque a elas e mañan a eles. Non hai guerra de sexos, hai simplemente unha vontade de integración e de igualdade entre uns e outros. Hoxe todas son mulleres, mañá todos son homes. E agradezo, por suposto, a todas as persoas que fan posible esta xornada. Ninguén se lle oculta, e sobre todo os que teñades algunha experiencia en programación de actividades, que son moitas as persoas absolutamente indispensables para que os programas existan, para que se desenvolvan e cheguen os seus obxectivos, persoas que non figuran con nome e apelidos postas en ningún sitio, non? E, por suposto, a todos os asistentes, tantos que estades aquí presentes na nosa sede, que é un gusto ver como pouco a pouco imos poboando cada vez con máis cadeiras e máis persoas que asisten en directo, pero tamén as que nos seguen nos seguirán na distancia, non? Nada tería sentido sen vos. Por tanto, grazas por estades aí e animo-vos a participar non soamente asistindo ás ponencias, senón participando nos coloquios, porque non nos cansamos de decir que as nosas actividades queren ser non somente un foro de información, senón tamén un foro de reflexión e un foro de diálogo en que cada un de nós, tanto os que están desde a mesa como os que están desde o público, vayan para a casa con algo novo, non? Remato xa, pero non quería rematar sin salientar a palabra futuro que aparece no noso programa, non? Calquera que abra a nosa páxina web, cando nestes primeiros lugares da institución competente se atopará que o primeiro parágrafo di textualmente: fomentar a lingua e cultura galegas en canto creación orixinais do pobo galego, entendidas non só como unha herdanza que compre conservar e transmitir, senón como un patrimonio que cada xeración debe requentar.
Esa ollada cara ao pasado permanente non nos impide de ninguna maneira esquecer que debemos seguir esculcando continuamente o presente. Para comprobar, entre outras cousas, en que medida, de que modo os galegos e galegas actuais estamos cumprindo o mandato de arrequentar o patrimonio que foi depositado nas nosas mans, non como algo que nos pertence, sino como algo que temos temporalmente en usufruto, pero con obrigas cara ao futuro, non? E tamén sabemos que o futuro se crea e consolida no presente. Por tanto, temos que estar atentos a anticiparnos os problemas e os retos do futuro sin esperar a que caian sobre nós cando xa non teñamos capacidade de reacción. E por iso estamos aquí hoxe. Estamos aquí hoxe cunha xornada que se titula Novas perspectivas para o futuro patrimonio cultural en Galicia, coa que, como decía antes, é un prazer celebrar convosco, comezando xa nas vésperas, o Día Internacional do Patrimonio Mundial. Moitas grazas. Doulle a palabra a Rebeca Blanco e logo falará Isabel Novo. Moitas grazas, presidenta. Saudar, por suposto, a Isabel Novo Castro, que, como xa comentou a presidenta, a persoa que impulsou estas xornadas. Eu, en primeiro lugar, quería, dende a sección que me toca representar e coordinar, agradecer especialmente a implicación que, como comentou antes a presidenta, dende a Asociación Profesional de Letrados da Xunta de Galicia, estamos tendo a partir deste convenio de colaboración e cos cursos que se fixeron neste semestre e con estas xornadas especialmente, porque abordan unha das problemáticas que a nós nos preocupa moito como sección e que nos chega cada vez máis a través de diferentes solicitudes de informes, de colaboración, etcétera, etcétera, en relación precisamente a todo o que ten que ver co ámbito normativo e legal do patrimonio cultural. Por lo tanto, para nós estas xornadas son moi importantes desde o punto de vista da aprendizaxe, desde o punto de vista do intercambio tamén de ideas, de problemáticas e tamén de puntos de vista diferentes e, sobre todo, para ver se conseguimos tamén establecer un diálogo que axude a mellorar a xestión do patrimonio cultural en Galicia. Preocúpanos moitos aspectos que precisamente están tratados a través das diferentes ponencias e charlas que haberá no programa de hoxe, nas xornadas, que teñen que ver con todo o que está relacionado coa identificación, a documentación, a valorización e a xestión en xeral do patrimonio cultural que nos entendemos dende o paradigma que se coñece como a cadea de valor do patrimonio, que ten que ver desde toda esta primeira fase que está relacionada co establecemento das normativas que regularán tanto a protección como a propia xestión e actividade que está detrás da intervención no patrimonio cultural, ata as últimas fases que teñen moito que ver coa reversión, a significación e a reversión dese patrimonio cara a cidadanía e intentar incorporala nesa toma de decisións, non? Por lo tanto, este punto de vista interdisciplinar, desde o que Isabel artellou o programa, a nos parecenes moi interesante e moi necesario. E agradecemos tamén a asociación esta iniciativa porque aspectos como ese reparto competencial ou a protección legal e jurisprudencial que se van a tratar ou a propia declaración de ben de interese cultural, comentaba antes
que unha das cousas que máis nos demandan a sección é precisamente axuda, e nos, nese sentido, non podemos ofrecela, porque moitas veces estamos implicados logo na elaboración de informes, pero no que é un proceso de elaboración de un expediente para propoñer que un elemento sexa ben de interese cultural. Polo tanto, esa é unha das charlas que haberá, que a nos parece moi interesante, non só desde o punto de vista teórico, senón tamén práctico, como desenvolvelo e leválo a cabo. E logo, simplemente, rematar dicindo que, como xa comentamos en varias ocasións, e mañá, de feito, teremos a posibilidade nas distintas capitais de provincia de Galicia de presentar a guía en papel do Foro Patrimonio e Sociedade, que foi unha actividade que tivemos entre os anos 2019 e xullo de 2021, promovidos polo Consello e dende a sección, no que participamos 35 profesionais relacionados co eido do patrimonio cultural, desde tanto ámbitos disciplinares como intereses, perspectivas, etc., moi distintas, pero nese foro a primeira mesa precisamente analizou o que levamos en chamar políticas públicas e normativa legal, que coordinaron Cristina Sánchez Carretero, que estará tamén hoxe con nós, e Teresa Nieto. E esta era unha mesa que nos interesaba moito precisamente porque do que nela se dixera partía todo o que ten que ver logo coa xestión do patrimonio cultural en Galicia. Accións como esta de hoxe para nos supoñen establecer ese diálogo interdisciplinar e experto que necesitamos desenvolver para mellorar precisamente a xestión do patrimonio cultural en Galicia. Por lo tanto, pola nosa banda, pola parte da sección e, por suposto, do Consello, agradecer de verdade esta iniciativa que espero sexa moi productiva para todos nós. Gracias. Moitas gracias. Bueno, bons días, en primeiro lugar, e moitísimas gracias ás dúas por as vosas verbas. Eu teño que agradecer ao Consello da Cultura Galega, nome tamén da Asociación de Letrados da Xunta de Galicia, que aceptase a nosa proposta. A razón da nosa proposta, cando viñemos a falar co Consello da Cultura Galega, era unha petición casi propia, non? Que comentábamos que o mundo da cultura e o mundo xurídico falan linguaxes completamente distintos. E así, moitísimas ocasións temos a sensación os xuristas que o sector cultural nos ve como burócratas, non? Que temos moitísimas exixencias e nós moitísimas veces non entendemos os que nos contan os xestores do ámbito cultural. Entón, penso que é un diálogo complicado, pero é un diálogo que é posible manter e que é posible chegar a puntos de entendemento. Entón, a razón de todos os cursos que se organizaron e desde tamén é levar a cabo unha aproximación multidisciplinar. E o patrimonio cultural é multidisciplinar. Ademais, falaba Rosario, que falaba a nosa presidenta, desa visión de futuro do patrimonio cultural. Eu penso que estamos nun momento no que temos que promover o cambio de visión do patrimonio cultural que tradicionalmente se ve desde determinados sectores, por exemplo, urbanístico, como un obstáculo. O patrimonio cultural non é un obstáculo ao desenvolvemento das cidades, senón que é un elemento integrador dese desenvolvemento. Esta visión integradora do patrimonio cultural é algo que está vixente en Europa xa desde hai uns cantos anos e, sin embargo, todavía non se implantou definitivamente no noso país. É necesario mellorar a concepción que temos do patrimonio cultural, en primeiro lugar, desde o eido da educación, desde o eido da concienciación. Todavía a xente non valora na medida en que debe facelo o noso patrimonio cultural e, logo, desde os distintos sectores públicos, onde é fundamental que o patrimonio cultural se integre en todas as políticas públicas. Veremos ao longo do programa, do día de hoxe, como a nosa normativa é unha normativa que dentro das existentes no noso país, con independencia de que, vayamos a facer unha visión crítica e faraína da propia norma, é unha normativa que si recolle moitas desas perspectivas sinaladas desde o punto de vista europeo, pero isto non acontece a nivel estatal. E iso, pois, é importante que o sinalemos, porque desde nós, desde os operadores xurídicos e tamén desde os operadores culturais, ten que comezar o cambio, teñen que comezar as exixencias. Pero primeiro temos que cambiarnos a propia concepción do patrimonio cultural. Estamos precisamente nese intre, hai algún tipo de patrimonio cultural que está precisamente na última posibilidade para salvalo, que é o patrimonio inmaterial, ao cal vamos a dedicar, ademais, 2 charlas no programa. Se ahora mesmo non nos concienciamos, ese patrimonio inmaterial, o perder esa tradición oral, vai tamén a desaparecer.
Trataremos aspectos relativos ao reparto competencial en materia do patrimonio cultural. Non vamos a entrar no tema de Meirás, porque está a xudice, pero todavía unha cousa que a día de hoxe nos está a plantexar pois moitísimos problemas tradicionalmente. Tamén futuras normas amosan que vamos a ter problemas de reparto competencial novamente co Estado. Falaremos, como decíamos, da lei actual desde unha visión crítica mesma. E, por suposto, falaremos de temas importantes como a aplicación das novas técnicas das que se vai encargar Rebeca de ilustrarnos a utilización ao patrimonio arqueolóxico. Son numerosos os supostos nos que a Administración Pública ten que facer fronte a numerosas indemnizacións como consecuencia do retraso no tratamento de restos arqueolóxicos. Tal vez a aplicación de novas tecnoloxías podría salvar en moitísimas ocasións esa situación. A presidenta da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza abordará un tema como da responsabilidade patrimonial, que é tamén transcendental e que tamén é fonte de litixios no ámbito do patrimonio cultural. E xa decíamos que falaríamos do patrimonio inmaterial. E tamén dun tema que me decía Rebeca que é unha das consultas habituais, que é a declaración. Cal é o procedimento, cal é a técnica que se sigue para unha declaración dun ben como de interese cultural. E no día de mañá, que é un día efectivamente masculino, non aposta, senón por razón de axenda, trataremos temas que sí se incardinan directamente nesas novas perspectivas do patrimonio cultural. Temas que habitualmente non se tratan en relación ao patrimonio cultural, como sería o tema da contaminación lumínica ou do cambio climático, que é algo polo que se está apostando moi forte en Europa, moito menos no noso país. Falaremos tamén da novidade na nosa Lei de Patrimonio Cultural de recoñecemento por primeira vez de forma expresa de algo que xa sabíamos que era patrimonio cultural, que é o noso símbolo fundamental de identidade cultural, que é a lingua galega. Falaremos da toponimia, que é a máis rica do mundo, a toponimia galega, e falaremos a través dun dos nosos escritores, dun dos máis lidos en Galicia, de Francisco Narla, da mítica Xacobea, que, nun ano xacobeo que creo que é importante. Somos conscientes de que no programa faltan moitísimas cousas, porque o patrimonio cultural plantexa moitísimos temas, moitísimos, e, polo tanto, necesitaríamos moitísimos días, pero isto é solamente un comenzo no que espero que sexa fructífero. Nos vimos aquí non solamente para falar, senón tamén para aprender, para que sexa un intercambio. Esperamos que esos intercambios continúen no futuro e que este sexa solamente o principio para poñer esa semilliña que faga que a nosa perspectiva do patrimonio cultural cambie de cara ao futuro. Así que moitísimas gracias. Somos nosos quen agradece, realmente. Sen máis, damos inicio á xornada de hoxe, por tanto, chamamos á mesa Carmen Salgueiro Moreira. Só unha advertencia, vedes que estamos con máscara posta, por favor, é necesario que manteñamos todos a máscara posta durante toda a xornada para poder guardar as medidas de seguridade sanitaria necesarias. Moitas gracias. Bueno, pois comezamos as xornadas falando do reparto competencial en materia do patrimonio cultural e para elo teño a sorte de contar coa miña compañeira Carmen Salgueiro Moreira. Bueno, Carmen é licenciada en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela, licenciouse no ano 2003 con premio extraordinario de fin de carreira. No ano 2007 accede por oposición ao Corpo Superior da Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia na escala de letrados e desempeñou os postos de letrado do Gabinete Territorial de Santiago de Compostela da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia desde o ano 2007 hasta o ano 2010. Letrada asesora da entón Consellería de Economía e Industria entre xuno de 2010 e maio de 2012, xefa do Gabinete de Desenvolvemento Legislativo da Asesoría Xurídica Xeral da Xunta de Galicia desde maio de 2012 a agosto de 2014, desde novembro de 2016 a novembro de 2020. Isto ven a supor que Carmen era a letrada que se encargaba de informar moitas das normas
da nosa comunidade autónoma na Dirección Xeral de Asesoría Xurídica. E actualmente desempeña o seu posto de letrada no Consello Consultivo de Galicia, no que xa estivo desde o ano 2014 hasta novembro de 2016 e agora desde decembro do ano 2020. Así mesmo, é colaboradora na impartición de cursos tanto na Escola Galega de Administración Pública como na Xencia de Coñecemento da Saúde, na Escola de Práctica Xurídica da Universidade de Santiago de Compostela e da Universidade da Coruña, e ten participado tamén na elaboración de artigos na revista de Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia e noutras publicacións. Así que, sin máis, deixo-vos con Carmen, porque quero agradecerlle especialmente que se encargue de falar do reparto competencial, porque ademais o veredes, pero é unha das letradas máis extensas que temos e agradecerlle moitísimo que este hoxe aquí. Moitas grazas. Grazas a Isabel por esta presentación. Efectivamente, tamén o Consello da Cultura Galega e a Asociación Profesional de Letrados da Xunta felicitar pola organización destas xornadas, que, como xa comentaron, pareceme que son moi oportunas e interesantes e, sobre todo, ese enfoque multidisciplinar que é un pouco compaxinar o aspecto xurídico co propiamente técnico, porque en toda materia, tamén polo tanto, en materia de patrimonio cultural, é necesario coñecer non solamente a faceta ou os aspectos máis técnicos, senón necesariamente a ordenación, a regulación sobre a que se proxecta, que se proxecta sobre esa materia. Tamén pareceme, ademais, moi oportuno que, con carácter previo ao análise propiamente da nosa normativa autonómica, fundamentalmente da Lei 5/2016, se sitúe esta primeira intervención que, a priori parece máis teórica. Eu intentarei compaxinar os aspectos que necesariamente son máis teóricos con a proxección ou con exemplos máis prácticos, pero digo que estimo que é moi oportuno que antes de analizar a legislación na materia, se teñan polo menos unhas nocións sobre o reparto de competencias neste eido. Por que considero que é trascendente? Porque, estamos, como sabedes, nun estado complexo onde hai diferentes instancias que teñen capacidade normativa, que teñen capacidade de dictar normas, tanto de rango legal como regulamentario, e, polo tanto, para aplicar e para entender moitas veces o alcance da literalidade das normas, xa digo, é moi importante ter esas nocións previas de en que ámbito ou ata onde pode chegar a competencia de cada unha destas instancias, que serían o Estado, as comunidades autónomas e as entidades locais. Efectivamente, tamén é un tema, ademais, como apuntaba Isabel antes, que eu entendo que está en total actualidade, xa que a principios de verán coñeceuse a vontade do Goberno estatal de introducir determinadas modificacións na Lei de Patrimonio Histórico Español e tamén na Lei para a salvagarda do patrimonio inmaterial, un texto inicial, un anteproxecto de lei que estivo exposto á información pública durante os meses de xuño e xullo deste ano e que provocou unha reacción, especialmente por parte das comunidades autónomas, non de todo non favorable. Precisamente se falou dunha pretensión de recentralizar, de acaparar moitas competencias o Estado neste eido, e, precisamente por esa, eu entendo que pouca acollida, con ocasión do cambio na titularidade do Ministerio, sí que houve un compromiso de retirar esa versión inicial do anteproxecto, un compromiso de revisión do texto, polo que, xa digo, máis tarde ou máis temprano probablemente non haberá unha nova versión, e xa digo, está en plena actualidade porque aí estará o debate ata onde pode chegar, ou pretende chegar o Estado, pode chegar hasta aí e ata onde as outras instancias con competencia na materia, fundamentalmente comunidades autónomas, poderán rebatir esas pretensións de regulación estatal. Entón, agora, a hora de delimitar un pouco o obxecto do noso estudio, que xa
un pouco xa adiantei. Bueno, simplemente apuntar que, en principio, a Constitución española recolle dentro dos principios reitores da política social e económica dous estretamente conectados coa materia que nos ocupa. Un máis xeral, que é o do artigo 44, que ordea aos poderes públicos tutelar e promover o acceso á cultura, configurando o acceso á cultura como un dereito, e logo máis específico en materia de patrimonio cultural, o artigo 46, que impón o mandato aos poderes públicos de garantir a conservación e promover o enriquecemento do patrimonio histórico, cultural e artístico, impoñendo tamén que a lei penal debe sancionar os atentados contra este patrimonio. Estes dous mandatos, co alcance do 53.3, que di o 53.3, que estes principios deben informar, non?, tanto a normativa, non, a práctica legislativa, como a actuación dos órganos jurisdiccionais en xeral de todos os poderes públicos. Son mandatos, por lo tanto, dirixidos a todos os poderes públicos, cada un dos cales deberá cumprilos no eido, non, das súas respectivas competencias. Nos, como acabo de adiantar, imos centrarnos nesta exposición nas tres instancias, non, como dicía, con capacidade normativa, tanto a nivel legislativo como regulamentario no caso das dúas primeiras, que serían o Estado, as comunidades autónomas e as entidades locais. A ver, cada vez que temos que analizar cales son as competencias de cada unha das tres instancias nun ámbito determinado, neste caso imos ver o patrimonio cultural, hai que partir fundamentalmente de dous elementos, vale? Por unha banda, o que se coñece técnicamente como bloque de constitucionalidade. Que ven ser isto? Básicamente, aquelas normas que determinan as competencias Estado-Comunidades Autónomas, que son, como tedes aí, CE, Constitución Española, e o Estatuto de Autonomía respectivo. Nos, evidentemente, centrarémonos no galego, non? Pero digo, xunto a estes bloque de constitucionalidade, Constitución e Estatuto, non podemos quedarnos solamente coa literalidade, porque, volvo a dicir, simplemente a literalidade da lei en dereito en xeral resulta insuficiente tela en conta se non vai acompañada do que poño aí, dunha análise, neste caso, como estamos falando de normas de bloque de constitucionalidade, a doutrina que hai que ter en conta fundamentalmente é a do Tribunal Constitucional, que ademais, como veremos ao longo desta exposición, en materia de patrimonio cultural resulta esencial ter en conta especialmente dous pronunciamentos do Constitucional, porque, xa digo, se soamente lemos, como vamos a ver agora, os artigos da Constitución e do Estatuto, a priori podemos ter unha imaxe que non se corresponde inteiramente co alcance moito maior, especialmente dos títulos estatais, que ten dado o Tribunal Constitucional, vale, nos seus pronunciamentos. Por tanto, partimos, entón, da Constitución e do Estatuto necesariamente, porque son as normas atributivas de competencia, pero tamén, ineludiblemente, temos que ter en conta a doutrina do Constitucional nesta materia, vale? Entón, partimos, entón, primeiro da Constitución, non? Bueno, como vos saberá seguramente, non? Hai na Constitución dous artigos esenciais, que son o 149, que é o listado de competencias do Estado, e o 148, que é o listado de competencias que poden asumir as comunidades autónomas. Haberá que estar a concreta asunción que fan nos estatutos de autonomía. Entón, comezando polas competencias estatais, hai un artigo dentro do 149.1 que é específico en materia de patrimonio cultural, que é o da regra 28, que é unha competencia exclusiva, veremos que significa isto, en materia de defensa do patrimonio cultural, artístico e monumental español contra exportación e expoliación. Museos, bibliotecas e arquivos de titularidade estatal, sempre xuízo a súa xestión polas comunidades autónomas. Este xa digo que é o que especificamente emprega a expresión de patrimonio cultural. Xunto a él, como veremos, o Constitucional ten en conta tamén, precisamente pola incardinación do patrimonio cultural na materia máis ampla de cultura, tamén temos que ter en conta o 149.2, que non é unha competencia exclusiva. Veremos logo que significa isto. Que é unha competencia que se chama concorrente. Que significa? Que non só corresponde ao Estado, senón tamén concorren, vale, nesa materia, pois se chama concorrente, as comunidades autónomas, vale? Que di o 149.2? Que o Estado, sen perxuízo aí das competencias autonómicas, ten que considerar o servicio da cultura e, por tanto, dentro da cultura tamén o patrimonio cultural, como deber e atribución esencial, facilitando a comunicación cultural entre as comunidades autónomas de acordo con elas. Pero, ademais, destes dous, que especificamente se patrimonio cultural ou cultura, temos
como poño aí, que o patrimonio cultural, que tamén se aludía antes, é unha materia bastante complexa, na que inciden, vale, diferentes aspectos, é dicir, en algúns extremos, sobre algúns aspectos máis concretos, poden proxectarse, vale, outras competencias estatais. Por lo tanto, nesta primeira idea temos que ter en conta hai dúas competencias estatais conectadas especificamente coa cultura, que son as que vemos na letra A e na letra B, unha exclusiva e outra concorrente coas comunidades autónomas, pero logo sobre algúns aspectos concretos non pode descartarse, vale, que o Estado poida regular algo ou abeiro doutros títulos competenciais. Aí cito algunhas regras, bueno, pero como poño aí remisión, falaremos, non, con supostos concretos con posterioridade, vale? Por lo tanto, non só a idea co que nos temos que dar é que non só, como se pretendía inicialmente, veremos, non só temos que entender que o Estado pode incidir pola vía do 149.128, vale? Senón que tamén pode incidir a través de outros títulos competenciais. Que ocorre coas comunidades autónomas? Como vos dicía, a Constitución no 148 non atribúe competencias propiamente, como fai o 149 co Estado. O que vai o 148 é delimitar unha lista de materias sobre as que as comunidades autónomas, a través do Estatuto de Autonomía correspondente, poden asumir, vale, sobre esas materias competencias. E dentro delas, especificamente as regras 15, 16 e 17, cita museos, bibliotecas, conservatorios de música e patrimonio monumental de interés para a comunidade autónoma e fomento da cultura. Como poño aí, haberá que ir a cada Estatuto de Autonomía para saber, dentro destas posibilidades, cal é a que realmente asumiu. Interésanos o caso do Estatuto de Autonomía galego. Pois ben, no artigo 27, que recolle un listado de competencias exclusivas autonómicas, destacan sobre todo os números 18 e 19, que recoñece, xa digo, competencia exclusiva da comunidade autónoma galega en materia de patrimonio histórico, artístico, arqueolóxico, de interese de Galicia. Fixadevos, coa salvidade expresa do 149.28, é dicir, o Estatuto di, ten competencia exclusiva nestas materias, ollo, pero salvagarda ou ten en conta que hai unha competencia por aí estatal do 149.8 que pode incidir tamén, vale? Recoñece arquivos, bibliotecas e museos de interese para a comunidade autónoma que non sexan de titularidade estatal, nova conexión co 149.28, vale? Que recoñecía o Estado competencias sobre arquivos, bibliotecas e museos de titularidade estatal, conservatorios de música e servicios de belas artes de interese para a comunidade e fomento da cultura, de novo, se perxude do 149.2. Por lo tanto, aínda que esta competencia está dentro do artigo 27, exclusiva, que veremos que significa, salvagarda expresamente o Estatuto, fai referencia expresa ao 149. Por tanto, xa nos dá unha idea de que neste eido, aínda que é unha competencia exclusiva autonómica, algunha incidencia, vale, do Estado de competencia estatal pode haber. Tamén hai outro precepto de relevancia, aínda que non é propiamente dentro do título dedicado ás competencias autonómicas, que é o 32, que, segundo o cal, corresponde á Comunidade Autónoma Galega a defensa e promoción dos valores culturais do pobo galego e remite a unha lei do Parlamento a Constitución do Fondo Cultural Galego e do Consello da Cultura Galega. Por tanto, o 27, números 17, 18 e 32 son os preceptos do noso Estatuto que temos que ter en conta fundamentalmente, vale, en materia de patrimonio cultural. Como dicía, este sería o bloque de constitucionalidade, é dicir, as normas que delimitan as competencias do Estado da Comunidade Autónoma Galega na materia que nos ocupa. Xunto a estas, vale, necesariamente temos que partir, evidentemente, destes preceptos, temos que completalos co alcance que destes títulos competenciais ten dado atado agora o Tribunal Constitucional. A verdade é que, bueno, veremos, non só estes dous, veremos logo, para aspectos máis concretos, algún outro, pero realmente se temos que destacar cales son os pronunciamentos do Constitucional en materia de patrimonio cultural, sen dúbida estarían estes dous. Estes dous pronunciamentos son clave para na fixación da doutrina do Tribunal Constitucional, tanto dos contornos da competencia estatal como ao tempo dos lindes, vale, das competencias das comunidades autónomas. A primeira delas é a sentencia 17/91, que é o que resolve o recurso de inconstitucionalidade que interpuxeron os gobernos o galego, o catalán, o vasco e o Parlamento catalán contra a Lei de Patrimonio Histórico, determinados preceptos da Lei de Patrimonio Histórico español.
Entón, por tanto, esta sentenza versa sobre unha lei estatal, non? Unha das principais en materia de patrimonio histórico. E a outra, máis recente, a de 122/2014, resolve o recurso de constitucionalidade contra unha lei autonómica na materia. Por iso digo, vai delimitando tanto a competencia estatal como tamén os contornos da autonómica, que é un recurso de inconstitucionalidade formulado contra determinados preceptos da lei madrileña de patrimonio histórico. Como digo, estes son os dous que vamos a examinar fundamentalmente. Se sitúan na mesma liña. Podemos dicir que a sentenza do 91 foi asentando unha primeira doutrina consolidada e ampliada considerablemente, como veremos, na sentencia 122/2014. Citaremos despois algún outro pronunciamento, como digo, moi puntual, pero sen dúbida, non? Se queredes ter unha visión fundamental da doutrina constitucional, sen dúbida, son estes dous os pronunciamentos clave na materia atado agora, evidentemente, non? Ben, imos ver, entón, os puntos claves, vale, desta doutrina. Bueno, aquí, porei a disposición, non esta, para que tampouco, vamos, para que non vos apuredes en tomar notas este PowerPoint, con extractos da doutrina destas sentencias, pero, por temas de tempo destacaréis fundamentalmente, vale, as liñas esenciais. Ben, o primeiro que se plantexou, non, en materia de patrimonio histórico era o que vos dicía. Se os diferentes estatutos de autonomía, polo menos das comunidades autónomas, entre elas a galega, que interpuxeron o recurso contra a lei estatal, era unha competencia exclusiva, o primeiro que atacaron estas comunidades autónomas da Lei de Patrimonio Histórico é precisamente iso, como o Estado, se soamente tiña unha competencia moi limitada no 149/28 de defensa contra a exportación e a expoliación e de arquivos, museos e bibliotecas de titularidade estatal, esas comunidades autónomas, entre as algas, entendeban que somente era esa a específica que tiña o Estado, como era posible que ditase toda unha lei de patrimonio histórico, non? Entón, xa digo, o primeiro ataque era a mesma posibilidade de que o Estado aprobase unha lei na materia. Ben, aquí adianta o Constitucional unha primeira liña que un pouco se deixa entrever no que vos dixen ata agora. En contra do que pretendían as comunidades autónomas recorrentes, deixa claro o Constitucional que o Estado non só pode incidir nesta materia pola vía do 149/28, que realmente é un título bastante acoutado, vale? Senón que tamén, como se adiantaba e como destaco estas liñas en grosa, debido á incardinación do patrimonio cultural na materia de cultura, había que ter en conta necesariamente a outra competencia que dicíamos do 149/2, pero o que máis di tamén o Constitucional é sen descartar que sobre materias concretas poidan incidir outros títulos. Eso sí, matizo Constitucional, sen que, claro, este xogo de competencias estatais poida na práctica deixar prácticamente vacío, non? Sen capacidade normativa as comunidades autónomas. Entón, primeira idea, o Estado sí que pode legislar sobre a materia, non só, vale, pola competencia exclusiva do 149/28, tamén por outras, pero sen menoscabar, é dicir, debendo ter presente que ten que deixar un ámbito suficientemente, non, amplo para que as comunidades autónomas sí que podan exercer esa competencia estatutaria que tamén está recoñecida, vale, como exclusiva respecto do patrimonio do seu interese, vale? Por tanto, si posible unha lei estatal e o abeiro, vale, de diferentes títulos competenciais. Vale, entón imos ver cales son eses títulos estatais, porque o Constitucional, ao ir delimitando estes, tamén vai dicindo o Estado pode facer isto, a comunidade autónoma pode facer isto outro, vale? Vai así acoutando unha outra competencia. Pois ben, a segunda idea clave, a primeira coa que nos debemos quedar é esa, non? Non só 149/28, poden incidir outros títulos. Segundo, vamos a comenzar a analizar o primeiro destes títulos do 149/28, que é a competencia estatal de defensa contra a exportación e a expoliación. Dicíamos, competencia exclusiva, vale? Veremos que significa isto. Pero, antes de nada, a segunda idea clave co que queremos quedarnos é que o Constitucional defendeu, especialmente na sentencia do ano 2014, 122/2014, un concepto moi amplo de expoliación. É dicir, as comunidades autónomas o que defendían
era que por expoliación había que entender soamente o sentido gramatical do termo, é dicir, soamente frente a aquelas ataques, non, de posibilidade de desposo de destrucción deses bens, non? Unha actividade que era fundamentalmente executiva, entón, non, adoptar medidas tendentes a evitar eso. Dio Constitucional, non. Non se pode atender só a ese concepto gramatical, porque de ser así non sería necesario que a Constitución falase expresamente de defensa contra a expoliación, porque, por exemplo, a través da legislación penal, non, castigando os atentados máis graves contra o patrimonio a través da competencia en seguridade pública, é dicir, a través de outras competencias mencionadas no 149, o Estado xa podería adoptar esas medidas. Non, dio Constitucional. Expoliación debe entenderse en un sentido máis amplo. Que sentido máis amplo di? Como pon aí, un plus de protección. O que se trata é de adoptar, o Estado pode legislar para adoptar calquera medida para preservar, como digo aí, protección en sentido finalista. Que quere dicir eso? Preservar a función social, de acordo, os valores esenciais que están detrás dos bens de interese cultural. Entón, pode adoptar medidas de protección en xeral dos bens, non solamente contra unha destrucción deles, senón contra calquera actuación que poida poñer en risco os valores, non, que teñen esenciais deste tipo de ben, e o que máis, pode regular esa actividade de protección e, se os fizedes aí na sentencia 122/2014, tamén os que lle sirven, os aspectos que lle sirven de presuposto necesario. Claro, isto, en teoría, agora veremos casos concretos, pero realmente, bueno, pois, xa o que en principio defensa contra a expoliación, que en un principio parecía unha competencia bastante restringida, sabemos como o Constitucional dá un concepto sumamente amplio. Por tanto, sempre que o Estado xustifique de alguna maneira que esa medida trata de preservar, xustifique así o avale constitucional, no, trata de preservar os valores esenciais ou aquelas actuacións que se sean presuposto necesario para esa protección, podería regularlo. Ben, isto en teoría, pero ademais o Constitucional, sobre todo na sentencia de 2014, foi delimitando, o que a verdade é que foi bastante clarificador, aínda que non dunha maneira esgotadora, hai que dicilo, toda unha serie de submaterias que, como califica, é dicir, de aspectos que entrarían dentro, vale, deste concepto de plus de protección, de defensa contra a expoliación, non? Vamos a ver cales son, de acordo, esas submaterias, precisamente exemplos de onde entendeu que a lei autonómica correspondente que cuestionaba, que era a madrileña, respetaba ou non, estas submaterias. Pero antes quero destacar o que dicía antes, que significa que esa unha competencia exclusiva estatal e, polo tanto, que significa que esa submateria o Constitucional diga que está dentro desa competencia estatal. O que significa, bueno, pois, se reflexa a lei nese pronunciamento, é que se unha competencia exclusiva quere dicir que corresponde ao Estado regular por enteiro sobre ela. É dicir, toda normativa de rango legal e tamén de rango regulamentario corresponde ao Estado. O que é o mesmo, é un ámbito vedado, prohibido, a regulación autonómica. A comunidade autónoma, entón, se é unha submateria de competencia exclusiva estatal, non pode regulala, ni moito menos eludila, é dicir, modificala ou regular algo en contra desa normativa estatal, vale? Por tanto, materia, ámbito material vedado. A norma autonómica que regule esa materia, e especialmente esa fai de maneira distinta, vale? A regulación estatal correspondente sería, entón, inconstitucional, vale? Pero logo está outra cuestión. Quen delimita esas materias, esas submaterias? O legislador estatal? Non, di o Constitucional. Son eu, Tribunal Constitucional, que son o intérprete, vale, único e supremo da Constitución, o que delimito, a través dos meus pronunciamentos, esas submaterias. Claro, iso que será que ali onde o Constitucional xa ten delimitadas as submaterias que o vimos ver, pois ben, podemos telo máis ou menos claro, podemos telo como comunidade autónoma, quero dicir, non? Que entón, niso temos que, non podemos entrar a regulalo, temos que estar o que digo o Estado. Pero claro, o problema é aquelas submaterias que todavía, vale, non están delimitadas eventualmente, porque o Tribunal resolve casos concretos, non? Entón, ata o de agora delimitou as submaterias porque se suscitou unha controversia sobre elas. Pero claro, haberá que estar, non?, a eventuais pronunciamentos futuros do Constitucional por se segue delimitando, non?, submaterias a maiores de ámbito estatal. Pero que é claro é que respecto das que xa están delimitadas, que son por iso as que destacarei hoxe, sí que está claro que a todo agora o Tribunal entendeu que entra dentro da competencia estatal e, polo tanto, a comunidade autónoma, as comunidades autónomas teñen que respetar, por tanto, esa regulación e mesmo, aínda que o Estado non entrase a regular, vale, sobre elas, se o Constitucional indicou
que entra dentro da competencia estatal, non poderían, vale, entrar a regular. Entón, vimos ver esas submaterias e exemplos, vale? Por tanto, vamos a ver aspectos que entran, segundo o ten indicado o Constitucional, en competencia exclusiva estatal do 149.128 e, polo tanto, non se pode regular, debemos respetalo como comunidade autónomas e non poderíamos regular sobre iso. Unha primeira submateria é que o Estado pode impoñer, como de feito o fai, a obriga de que os bens de interese cultural sexan obxeto dunha declaración formal e inventariados. Vale? Agora ben, a quen corresponde esa declaración formal? Toda a tramitación e a declaración formal? Eso, en principio, como regra xeral, é unha competencia autonómica. De acordo? Entón, o Estado impón a obriga, pero o procedimento e a declaración formal é autonómica. Soamente, excepcionalmente, o Estado pode reter tamén esa competencia, vale, para facer a declaración cando o Constitucional todo agora recoñeceron en dous supostos, fundamentalmente porque están conectados co correcto exercicio de outra competencia estatal. É dicir, para que o Estado poda exercer adecuadamente outro competencia, retén tamén a de declaración formal. Ya digo, son supostos excepcionais e polo de agora solamente serían o dos artigos 6b, que son bens que estén escritos a servicios públicos xestionados polo Estado, porque aí, ou do patrimonio nacional, porque aí entende o Constitucional que para o correcto exercicio, non, do servicio público que estea escrito sería necesario, está justificado que o Estado reteña, e tamén un suposto específico do 32.3 da Lei de Patrimonio Estatal, que é un caso de bens mobles importados, aí o Constitucional entende que está justificado por la competencia de defender que ten un estado de defensa contra a exportación. Pero, bueno, a idea que temos que quedarnos é o Estado impón a obriga de declaración e inventario como regla xeral, salvo supostos excepcionais, vale? Son as comunidades autónomas as que teñen a competencia para declarar e, por lo tanto, para observar todo o procedimento, regulalo e proceder á declaración formal. Outra submateria que ten o Estado. O Estado pode definir non de maneira esgotadora, si as notas, di o Constitucional, xenéricas, esenciais, para que un ben se sea declarado de interese cultural, pode indicar as notas xerais. Agora ben, non pode facer unha definición esgotadora. Exemplo, o Constitucional di, é constitucional que o Estado, no artigo 1.3 da Lei de Patrimonio, diga que teñen que ser declarados de interese cultural os bens máis relevantes, vale? E así, por exemplo, na sentencia 122/2014 entendeu que o precepto da lei madrileña que en vez de máis relevante utilizaba a expresión valor excepcional, entendeu o Constitucional que valor excepcional non garantía que, porque introducía demasiada valoración ou susceptibilidade, non garantía que de todos os casos os máis destacados, vale? Os máis relevantes estiveran incluídos. Entón, valor excepcional entendeu que non era equivalente a bens máis relevantes, declarou un Constitucional. A nosa lei autonómica, no artigo 8.2, utiliza a expresión carácter máis destacado. En principio non se ten suscitado, así como veremos, como outros preceptos sí que motivaron un acordo de comisión bilateral, este concepto non. Eu entendo que, a pesar de que non emprega a mesma terminoloxía, realmente pode entenderse que destacado ou relevante, bueno, pois aí que non entra en clara colisión. Pero, bueno, xa digo, a nota xeral do 1.3 da Lei de Patrimonio si entraría dentro da competencia exclusiva. Agora ben, o Estado que non pode facer é definir de maneira esgotadora todas e cada unha das condicións que deben reunirse os bens. Son as comunidades autónomas as que, respectando que teñen que ser necesariamente os máis relevantes, como di o Estado, poida logo concretar, vale, outras eventuais condicións que teñan que darse para a declaración de ben de interés cultural. Tamén poden as comunidades autónomas dispoñer outras figuras de protección, é dicir, que integren o seu patrimonio cultural e que se sean dignos, non só os bens de interese cultural, os máis salientables, senón tamén outros. Por exemplo, no caso da lei autonómica, os bens catalogados. Sobre eses bens, si que é certo, son outras figuras de protección. Aí vemos outro pronunciamento máis recente, a sentencia 143/17, era unha lei estatal que pretendía incidir non só sobre os de interés cultural, senón sobre outros tipos de bens. Aí o Constitucional dixo, sobre eses outros que non son os máis relevantes, que non son os de interese cultural, o Estado non pode proxectar, vale, a súa competencia do 149/28. Só sobre os máis relevantes, os declarados de interés cultural. Sobre os catalogados, de acordo, sí que habería, bueno, pues entraría de cheo, non, a competencia autonómica en materia de patrimonio cultural. Un tema que está enserado, bastante
controversia, vale, entre Estado e Comunidade Autónoma ten sido este tema, o das intervencións en bens de interese cultural. O Constitucional, xa na sentenza de 91, de maneira máis clara, a sentencia de 2014, indicou que forma parte da protección, da defensa, por tanto, do concepto de defensa frente á expoliación en sentido amplio, de protección da función social destes bens, que o Estado reteña a competencia para a regulación que chamamos régimen de intervencións. Bueno, pois cando se exixa unha autorización, non, ou non para determinadas obras ou intervencións en bens. Co única excepción do concepto que emprega o Tribunal Constitucional de intervencións mínimas. É dicir, se son intervencións mínimas sobre bens de interese cultural, aí as comunidades autónomas poden regular se necesaria unha autorización, se non, se abonda non, cunha comunicación. Se non son intervencións mínimas, se non son de maior envergadura, entón, o réxime que ten que seguirse, se é preceptiva ou non unha autorización, eso ten que delimitalo o Estado. Que ocorre? Que o Constitucional, volvemos un pouco que decíamos ao principio, resolve asuntos concretos. Entón, destes dous pronunciamentos, nin tampouco en outros a toda agora, ten dado unha delimitación, un concepto de que entende por intervención mínima. Senón que, por exemplo, no caso da lei madrileña, sí que considerou que determinadas actuacións previstas, xa digo, no precepto da lei madrileña, excedían de intervencións mínimas e por iso os declarou inconstitucionais. Houve unha oportunidade, digo houve porque fai pouco que se desistiu dese recurso, aí o poño, con ocasión dun decreto lei andaluz do ano 2020 modificou o artigo 33.3 da Lei de Patrimonio Histórico de Andalucía, precisamente no extremo de intervención mínima. É dicir, era un precepto que eximía de autorización determinadas intervencións considerando que eran mínimas. Chegou a formularse recurso de inconstitucionalidade por parte do Estado contra ese precepto. De feito, poño aí a referencia ao ditame do Consello de Estado porque, analiza toda esta cuestión e chega á conclusión de que sí que procedería interpoñer ese recurso para que o Constitucional delimitase se eso que entendía o legislador andaluz, neste caso, a través dun decreto lei, logo convalidado polo Parlamento Autonómico, se consideraba que era para unha oportunidade para que o Constitucional determinase que eran intervencións mínimas e, por lo tanto, que entraba dentro da competencia autonómica e que quedaba fora de maneira máis clara que na sentencia de 2014. Digo, era unha oportunidade. Se ven froito das negociacións na Comisión Bilateral, porque cando se interpón se ten intención de interpoñer o recurso de constitucionalidade, o mecanismo, la lei orgánica do Tribunal Constitucional, que intentar que as partes cheguen a un acordo. Entón, reúnese unha comisión bilateral, suspéndese entón, ou dase, mellor dito, un plazo máis amplo para interpoñer o recurso, e se froito desas negociacións se chega a un acordo, pois se publica ese acordo, vale, entón xa non sigue o recurso. Claro, a diferencia é que no caso da lei madrileña sí que temos un pronunciamento do Constitucional que é doutrina, vale, do Constitucional. Os acordos da Comisión Bilateral o que nos permiten saber é cal é a postura nese momento do Estado da Comunidade Autónoma que deciden pactar e chegar a un acordo de como entender esa normativa. Pero claro, eses acordos, vale, vinculan as partes, pero non son doutrina constitucional, é dicir, non impiden que, por exemplo, a través dunha cuestión de inconstitucionalidade ou con ocasión dunha modificación ulterior, se interpone un recurso e o Tribunal sosteña, vale, outra postura. Entón, é certo que, estes acordos, sí que hai que ter en conta que existen, pero, con esas reservas. Entón, xa digo, ata agora, o acordo da Comisión Bilateral en Andalucía levou a unha modificación polo decreto lei 2620, modifican e atenúan, ou seja, suavizan moito respecto á redacción previa o que se consideraba como unha intervención mínima. E logo tamén resulta ilustrativo neste sentido, para o caso galego, hai un acordo de Comisión Bilateral publicado en marzo de 2020, poño aí a referencia, 18 de marzo de 2020, sobre a Lei de Rehabilitación, Regeneración e Renovación Urbanas de Galicia, que tamén, en relación, sobre todo, interesa o artigo 44, que é o que regula as licencias directas. Tamén o Estado abriu unha comisión bilateral porque entendeu que eximía de autorización en materia de patrimonio cultural determinadas actuacións que excedían do concepto de intervención mínima, e chegouse aí a un acordo que, se queredes poderedes consultalo, de un acordo entre as partes que, a razón de ser está neste sentido, de que só poderá ser eximido de autorización obras,
de escasa entidade constructiva, de acordo, que entrarían dentro do concepto de intervención mínima. Entón, a idea é, polo tanto, que, como regra xeral, é o Estado o que regularía todo tipo de intervencións ou obras en vez de interese cultural, coa única excepción de intervención mínimas. Que son intervencións mínimas? Evidentemente, obras de escasa entidade, pero que o concepto como tal, a día de hoxe, non o temos delimitado, non, aínda polo Constitucional. Como guía, podemos ter en conta os supostos nos que o Constitucional, si nesa sentencia do 122-2014, no fundamento oitavo, entendeu que era inconstitucional, aí, por exemplo, se pretendese pola Comunidade Autónoma recoller unhas obras similares, xa saberíamos que o Constitucional dixo que non. E outra guía, pero xa digo, co carácter limitado que supoñen os acordos de comisión bilateral, vale? Podedes ter en conta eses dous acordos, tanto da lei andaluza como respecto da lei galega. Pero xa digo, esos acordos coas reservas indicadas, porque non son doutrina de acordo do Tribunal Constitucional. Outra materia que entraría sería o réxime de desplazamento e remoción de bens inmobles, é dicir, os bens inmobles de interese cultural, os supostos nos que pode ser obxecto de desplazamento ou remoción e os requisitos necesarios para iso entraría dentro da competencia estatal. En este sentido, resulta relevante que teñades en conta respecto do artigo 52.1 da lei galega, que é a que precisamente regula a remoción. En este precepto recóllese as causas, vale, por as que podía ser removido un ben inmoble de claro interés cultural, causas que non coinciden totalmente coas do artigo 18 da Lei de Patrimonio Histórico Español. E aí, nese acordo, chegouse, non? Aínda que formalmente o precepto non está modificado, chegouse as partes no sentido de que debía ser interpretado como soamente, vale, poderá procederse a unha remoción de bens inmobles nos casos do artigo 18 da Lei de Patrimonio, vale? Ou seja, que coidado coa aplicación do artigo 52.1, porque a literalidade é unha, pero a través do acordo da Comisión Bilateral e seguindo esta doutrina, vale, sentada polo Constitucional, enténdese que en materia de remoción hai que estar estrictamente as causas, vale, que figuran no artigo 18, que son menos, vale, das que literalmente contempla o 52.1. Outras materias, segregación de bens de interese cultural. É importante destacar que esta materia, é dicir, cando proceda a segregación dun ben de interese cultural, aínda que a Lei de Patrimonio Cultural non o regula con carácter xeral, entendeu o Constitucional que pola incidencia que ten segregar un ben que claramente afecta a súa función social, soamente sería o Estado o que podería regular esta materia. E así, por exemplo, anulou o precepto da Lei Autonómica, declarou inconstitucional, ese precepto que regulaba directamente a segregación, permitía a segregación cunha autorización autonómica, entendeu o Constitucional que a Comunidade Autónoma non podía entrar a regular iso porque entraba de cheo a segregación e os presupostos e os requisitos para iso dentro da competencia estatal. Se aclarou o Constitucional que non son intervención mínimas, vale? E, polo tanto, quedan sometidas a regulación que estableza o Estado, alteración de alineacións rasantes e características volumétricas definidoras dos bens de interese cultural. Tamén a prohibición de publicidade, de colocación de cables, antenas e conduccións que recolle actualmente o artigo 12.3. E así, precisamente, porque como esa competencia a regulación é estatal, aquela comunidade autónoma que non respecte tal regulación, a legislación autonómica sería inconstitucional. O que aconteceu coa lei madrileña, e a lei madrileña non dicía que quedaba prohibida, vale, a publicidade como di o artigo 12.3, senón que o que dicía era deberá evitarse, en certos supostos sometíao a posibilidade dunha autorización autonómica. Entón, como non era unha regulación plenamente coincidente, vale, senón máis permisiva que a do artigo 19.3, vale, estamos nun suposto no que a comunidade autónoma non respecta, vale, a regulación estatal dictada ao beiro dunha competencia exclusiva e entendeuse inconstitucional. Atención adecuada e particular dos bens de interese cultural en instrumentos urbanísticos. Aquí, claro, na medida na que as comunidades autónomas teñen competencia, non, en materia de urbanismo, o Constitucional matizou. É dicir, o Estado sí que pode dicir que as comunidades autónomas e entidades locais, nos diferentes instrumentos de ordenación urbanística, deben ter en conta, non, deben dar unha atención particular aos bens de interese cultural. Agora ben, o concreto instrumento, vale, urbanístico a través do cal se debe dar esa atención é algo que non pode delimitar
de maneira esgotadora ao Estado. De feito, actualmente a Lei de Patrimonio Histórico no artigo 20 non recolle un concreto instrumento, fala de plans especiais de protección ou outro instrumento, vale? E así salvou a constitucionalidade o Constitucional. Por tanto, pode dicir o Estado que sí, nos instrumentos de ordenación urbanística hai que darlle atención particular, pero o concreto instrumento e o concreto modo, vale?, entra xa dentro das competencias autonómicas, tanto de patrimonio cultural como tamén, neste caso, tamén incidirían as urbanísticas, non? Así, bueno, como exemplos, non, da atención particular que neste caso deu a lei autonómica, podemos ver os artigos 35, bueno, 55 seguintes e 59 seguintes que neste sentido respectarían, vale, esa delimitación competencial estatal. Tamén entra dentro da competencia exclusiva estatal prever que os bens de interese cultural teñan un réxime mínimo de visita pública, que actualmente o artigo 13.2 da Lei de Patrimonio Histórico Español sitúa en 4 veces o mes. Entón, a nosa lei así o recolle tamén ese mínimo o artigo 48 da nosa lei autonómica, respetando ese mínimo, pode a comunidade autónoma, pois, por exemplo, prever un réxime maior ou a maiores outras condicións, vale? O que non pode facer é non respetar ese mínimo, como fixo a lei madrileña. Por iso, o artigo da lei madrileña que prevía un mínimo dunha vez ao mes foi declarado inconstitucional, vale? Porque non respetaba o mínimo do artigo 13.2 da Lei de Patrimonio Histórico. Por tanto, visita pública é un mínimo sí, pode ser fixado polo Estado de necesario respeto pola comunidade autónoma, respetando ese mínimo, pode poñerse un tope maior ou, perdón, un tope mínimo maior ou condicións, non, como fai o 48 da lei autonómica nosa, a maiores, vale? Ben, e logo, por último, dentro destas submaterias tamén se incluíron a posible creación de registros e catálogos estatais. Eso sí, evidentemente, o Estado pode crear determinados registros, pero iso non impide que as comunidades autónomas, como é o noso caso, bueno, aí cito o Censo do Patrimonio Cultural, o Registro de Bens de Interese Cultural, o Catálogo do Patrimonio Cultural de Galicia, é dicir, as comunidades autónomas poden, a súa vez, en exercicio das súas competencias, crear registros ou catálogos propios. Eso sí que non colisionen ou que non impidan, vale, as funcións ou finalidades propias dos estatais. E logo, bueno, un suposto específico de menor trascendencia, porque conecta coa defensa contra a exportación, é o caso do dereito de tanteo retracto, que se reserva ao Estado o artigo 33. Bueno, este ten menos trascendencia. Pero, bueno, con isto terminamos o catálogo de submaterias que entran dentro da competencia exclusiva estatal, que, bueno, o que é importante que vos quededes que iso. Estas submaterias, se atendito o Tribunal Constitucional, entran dentro da competencia estatal de defensa contra frente á expoliación e, polo tanto, a comunidade autónoma non pode entrar a regulalas, nin moito menos modificar, vale, esa regulación estatal, senón que ten que respetala. É certo tamén que o 149.28, como xa vimos antes, tamén alude a outra competencia estatal, exclusiva tamén, por lo tanto, regulación plena, vale, polo Estado, museos, bibliotecas e arquivos de titularidade estatal. Respecto desta materia, simplemente, bueno, aí destaco varios pronunciamentos, bueno, querería destacar da doutrina do Constitucional o seguinte. Primeiro, hai que distinguir entre a calificación dos documentos e a regulación, vale, dos documentos, dos fondos documentais e os arquivos. É dicir, o Constitucional, neses pronunciamentos que poño aí, sí que declarou o Constitucional que unha comunidade autónoma poida cualificar como parte do seu patrimonio, vale, como parte do patrimonio documental, determinados arquivos ou documentos que estén, fondos documentais que estén en arquivos de titularidade estatal. Eso sí o pode facer, como un plus de protección, como unha sobreprotección. O que non pode facer é, con ocasión desa cualificación, proceder a unha regulación sustantiva, vale, desos fondos documentais ou arquivos. É dicir, pode, polo tanto, clarificador ese pronunciamento poñer, las comunidades autónomas en ejercicio de sus competencias pueden otorgar unha determinada calificación a fondos documentales que estén integrados en archivos de titularidade estatal para su protección, pero sin que esa calificación confiera a la comunidade autónoma facultades de disposición e ordenación. Por tanto, pode cualificarse como patrimonio documental da comunidade autónoma, pero non pode facer unha regulación sustantiva contraria, non, a que poida levar a cabo o Estado. Entón, aquelas comunidades autónomas que simplemente se limitaron a cualificar eses arquivos e documentos dentro do seu patrimonio documental, pero deixando claro que non regulaban,
se declararon constitucionais, pola contra, nesas outras sentencias, na 38 e 136/2013, no que non só se cualificaba de patrimonio documental autonómico, senón que tamén se dicía expresamente que a eses fondos documentais e arquivos estatais eran aplicables as disposicións da lei autonómica, sí que foron declaradas inconstitucionais, porque a comunidade autónoma pretendía regular, integrándoos no seu patrimonio, proceder a unha regulación, vale, deses fondos documentais e arquivos que son de competencia exclusiva. Por tanto, se é exclusiva a súa regulación a quen corresponde, o Estado, vale? Sí que é certo que o que se pode deixar ás comunidades autónomas é a xestión, vale? De feito, a Constitución fala de museos, bibliotecas e arquivos de titularidade estatal sen persuizo da súa xestión polas comunidades autónomas, vale? Xestión significa unha actividade executiva, non normativa, quere dicir, a xestión se leva a cabo de acordo coa ordenación sustantiva, vale? Leis e regulamentos que dicte o Estado. Pode a comunidade autónoma que teña a xestión deses fondos en arquivos de titularidade estatal pode dictar algún tipo de regulamento? Os únicos son os que fan referencia a esas sentencias que cito aí, entre outras. Son os chamados regulamentos internos, é dicir, de organización e funcionamento. Básicamente, para regular esa xestión, vale, como di esa sentencia 31/2010, pode regular o funcionamento e organización dos museos e do seu personal, pero de aspecto interno, precisamente regular esa actividade de xestión autonómica, pero non unha regulación sustantiva, vale, deses fondos documentais, porque esa regulación sustantiva é competencia estatal. De feito, no caso da Comunidade Autónoma de Galicia, os artigos 115 e 117, que aluden a museos, falan en xeral de museos ubicados na Comunidade Autónoma, e falan de museos tanto autonómicos como tamén aqueles respecto dos cales a Comunidade Autónoma só ten a súa xestión. E iso motivou que o Estado abrise comisión bilateral, en ese acordo da comisión bilateral o que se di claramente é que eses preceptos deben ser entendidos simplemente de acordo con esta distribución competencia, é dicir, que a Comunidade Autónoma que pode regular é aspectos simplemente de xestión que ten transferida, vale? Pero sempre respetando a legislación sustantiva que deses museos de titularidade estatal ten establecido o Estado. Bueno, e logo simplemente tamén o 38.4 prevé un dereito de tanteo e de retracto preferente da Administración do Estado no caso de adquisición de bens mobles para museos de arquivos e bibliotecas de titularidade estatal. Ese dereito de tanteo e retracto tamén está dentro da competencia exclusiva estatal e tamén motivou acordo da Comisión Bilateral respecto do artigo 49.3 da Lei Autonómica, porque ese artigo fala en xeral dun dereito preferente da comunidade autónoma, non deixa a salvidade deste dereito do Estado do artigo 38.4, entón aquí no acordo da Comisión Bilateral o que se di é que ese artigo 49.3 ten que entenderse sempre dentro do respecto a que cando se xa aplicable unha preferencia, a preferencia do 38.4, pois deberá atenderse de acordo a ese precepto, é dicir, un acordo que trata de salvagardar o respecto a esta competencia. Ben, dicíamos que non soamente as competencias exclusivas do artigo 149.128 son as que estarían en xogo, senón que tamén podería entrar en xogo a competencia xeral en materia de cultura do 149.2. A ver, o máis importante é ter en conta o que temos visto ata agora, vale? O 149.128, sobre todo, por qué? Porque ao ser competencia exclusiva estatal, se incidimos nela como comunidade autónoma, a consecuencia vai ser a inconstitucionalidade, vale? Cando estamos hablando da materia do 149.2, como dicíamos antes, é unha competencia concorrente. Que quere dicir? Tanto o Estado como as comunidades autónomas poden, vale, regular sobre ela. Entón, un pouco esta competencia é invocada polo Estado ás veces cando, por así dicirlo, non está moi seguro, invoca o 149.128, pero non está moi seguro que se xa totalmente exclusivo a súa competencia. Entón, tamén cita, por xa acaso, o 149.2. A ver, o Constitucional ten dito, como vedes aí, que non pode facerse unha interpretación, como ás veces intenta o Estado, moi extensa, vale, do 149.2. Como se, pola conexión do patrimonio cultural coa cultura en xeral, bueno, pois meto calquera cousa, non? Sobre todo, o Constitucional, como tedes aí a parte engrosa, xustifica isto cando, basicamente, o que se trata é de garantizar, hai algunha materia na que é necesario establecer un tratamento xeral común, vale, para preservar o valor do patrimonio cultural, un tratamento xeral ou común, uniforme,
en todo o ámbito estatal ou nalgún ámbito pois non se pode lograr a regulación dunha materia non territorialmente. Entón o Estado pois xustifica un tratamento común ou xeral. Como vedes, é un tema sumamente casuístico. Aquí simplemente, bueno, pois para que teñades algúns exemplos, como vos digo, onde se invocou o 149.2, pero xunto con outros. Por exemplo, o que dicíamos antes, a posibilidade de que o Estado teña registros, catálogos e censos en materia de patrimonio cultural, cito o 149.128, pero tamén o 149.2. E o Constitucional aí entendeu que podía albergar tanto un como outro. Por exemplo, si se invocou de maneira específica para a difusión internacional a posibilidade que prevé o artigo 2 da Lei de Patrimonio Histórico Español de que se difunda internacionalmente os valores culturais, é algo que pode facer o Estado e tamén as comunidades autónomas poden proxectar exteriormente, como veremos, os valores do seu patrimonio cultural propio de interese para a comunidade autónoma dentro da súa competencia. Entón, tanto o Estado como as comunidades autónomas hai en materia de difusión internacional. E, sobre todo, o 149.2 ten sido invocado en materia de actividade de fomento, axudas e subvencións, non? O Estado pode, nos seus orzamentos xerais do Estado, pode recoller liñas en materia de cultura, tanto cultura como específico de patrimonio cultural. Aquí, bueno, cito vos estas sentencias, o que tedes que ter en conta é que, como regra xeral, cando consignen os seus orzamentos este tipo de subvencións, a regra xeral é que debe deixar unha marxe, vale, ás comunidades autónomas para precisar algo máis, as condicións de outorgamento, pode o Estado fixar determinadas condicións, pero deixar un certo marxe, e a execución, é dicir, o outorgamento das axudas, como regra xeral, debe ser autonómica. Somente en casos moi excepcionais e justificados, e de feito constitucional e moi restrictivo, pode o Estado xustificar unha centralización total, é dicir, que totalmente regula, se determina totalmente as condicións e tamén outorga as axudas, pero son supostos moi excepcionais, que ten que xustificar, e ademais é unha xustificación moi exhaustiva, que exixe o Constitucional, que non se poida descentralizar, vale, a xestión das axudas e que todo teña que ter centralizado o Estado, vale? Entón, xa digo, actividade de fomento, sí, pero limitada na maior parte das ocasións do Estado a fixar unhas liñas de subvencións, pero cunha participación autonómica. E dicíamos ao comezo da exposición, 149.128 exclusivas, 149.2 compartidas coas comunidades autónomas, e logo, claro, puntualmente, tamén outras competencias, non? Algúnas xa se apuntaron, por exemplo, legislación penal, agora de tipificar os delitos contra o patrimonio cultural, é unha competencia exclusiva estatal. Non as infraccións administrativas, sí que o Estado e as comunidades autónomas poden, en cada unha das súas competencias, tipificar, pero os delitos, necesariamente, competencia estatal. En materia de patrimonio cultural tamén hai conexións coa materia de ordenación de rexistros e instrumentos públicos. Por exemplo, agora a hora de que conste unha declaración de ben de interese cultural no rexistro, agora das escrituras públicas de transmisión ou adquisición de dereitos sobre eses bens, non? Pois aspectos das escrituras públicas, da inscripción, é algo que entra dentro da ordenación de rexistros e instrumentos públicos, que é unha competencia exclusiva estatal. E, de feito, por exemplo, respecto dos artigos 21.2 e 50 da Lei de Patrimonio Galega, que regulan aspectos das escrituras públicas, alude, por exemplo, a unha inscripción gratuita, vale, no rexistro da propiedade, eso motivou acordo de comisión bilateral no que o Estado dixo que esas previsións debían entenderse sempre que casasen, de acordo, coa regulación da legislación, non? En materia de, fundamentalmente, notariado e hipotecaria, vale? Da legislación en materia de rexistros e instrumentos públicos do Estado, vale? Por tanto, esas previsións autonómicas hai que ter en conta ese acordo de comisión bilateral e soamente na medida na que casen, vale? Coa normativa hipotecaria e regulación do notariado de instrumentos públicos deben entenderse, non? Aplicables nese eido. Legislación civil, hai aspectos propios, non? De materia civil, adquisición, por exemplo, non? Que nos que pode incidir, xa digo, en materia civil, que tamén é competencia exclusiva estatal. Na medida que estamos falando de aspectos nos que inciden as administracións públicas, pode haber, o Estado pode dictar normas en materia de bases do réxime xurídico, é dicir, pode haber, o que me interesa que, a idea que me interesa que se reteña é que non nos podemos quedar soamente, en la que son os máis importantes,
os títulos do 149.28 e 149.2 estritamente de cultura, senón que pode haber aspectos puntuais, concretos, como dicimos, a ser unha materia complexa, vale, que poida incidir, pero sería en todo caso non unha regulación xeral, vale, senón aspectos puntuais, vale, que teñen incidencia no patrimonio cultural e, por conectar con competencias estatal, o Estado pode establecer algunha regla que, nese sentido, ten que respetarse de acordo na aplicación da normativa autonómica. E logo tamén, sobre todo con ocasión da Lei de Salvaguarda do Patrimonio Inmaterial, invocouse tamén con ocasión dese anteproxecto que ao final retirouse último do Estado, tamén invócase con bastante frecuencia agora polo Estado o 149.1.1. Que di o apartado primeiro? Que o Estado pode regular as condicións básicas para garantir a igualdade dos españois no exercicio dos dereitos e deberes. Por que se cita este precepto? En este sentido, podedes consultar o ditame do Consello de Estado que cito aí, que é sobre anteproxecto de lei precisamente de salvaguarda do patrimonio inmaterial. Como son propiedades especiais, para preservar este tipo, os valores dos bens que ten o patrimonio cultural, é necesario impoñer ás veces cargas e obrigas específicas, non? Os seus titulares. E precisamente para amparar esas cargas e obrigas específicas, pois, por exemplo, que veíamos do réxime de visita pública encadenaríase na defensa contra a expoliación, pero tamén podería ter conexión, vale, con este apartado do apartado primeiro, de acordo? Para que todos os cidadanos podan disfrutar dos bens, dos valores propios do patrimonio cultural, impóñense determinadas cargas aos seus titulares, non? O abeiro, por tanto, desta regra primeira. E logo, simplemente, apuntar o tema do límite territorial. A ver, como regla xeral, as competencias dunha comunidade autónoma están limitadas ao seu territorio. E territorio enténdese no sentido físico, vale? Como regla xeral, a competencia autonómica non se estende ao mar, vale? Como moito as augas interiores, as de pesca, marisqueo e demais. Entón, o feito de que a regla xeral, como digo o artigo 31 do Estatuto, é que soamente se exertan as competencias sobre o territorio autonómico, non impide, como veíamos antes na difusión internacional, que unha proxección exterior, é dicir, sí que pode a comunidade autónoma intentar defender, non, ou promover a difusión internacional do patrimonio do seu interés, non? Entón, sí, co límite que se apoia aí das relacións internacionais, o que non pode, evidentemente, actuar como suxeito de dereito internacional, concertar tratados, non? Pero sí facer unha proxección exterior. Que ocorre con parte territorial? A día de hoxe non existe ningún pronunciamento do Tribunal Constitucional sobre, concretamente, que a competencia autonómica en materia de patrimonio cultural poida proxectarse. Sí que é certo que nesta sentenza 3/2014 recóllese a doutrina constitucional na materia. Sí que entendo constitucional que hai casos, por exemplo, se hai recoñecemento estatutario, que neste caso non o habería, cando a propia natureza da competencia o exixe, ou, que eu entendo que é por donde hai que ir, cando se é imprescindible para o exercicio da competencia autonómica. É dicir, se justifica que é imprescindible, no caso concreto, para o exercicio da competencia autonómica de patrimonio cultural, proxectarse puntualmente sobre as competencias sobre o mar territorial, podería estar justificado. En este sentido, podedes consultar, porque parece ser a línea do acordo da Comisión Bilateral, vale, sobre a lei autonómica, sobre o artigo 102.1 da lei, que sí que emprega a posibilidade de, respecto do patrimonio subacuático, de proxectarse sobre o mar territorial. E o que di ese acordo de Comisión Bilateral é que soamente na medida na que sexa necesario para exercer as competencias que cita o 102, vale? Por tanto, a competencia autonómica en materia de patrimonio cultural nese sentido podería estar justificado. E remato xa cunha referencia ás competencias locais. A diferencia do Estado das comunidades autónomas, en donde a Constitución fai un listado no 148, no 149, e logo temos o Estatuto de Autonomía correspondente, a Constitución non contén un listado de competencias das entidades locais, pero sí garantiza, non sei se os sona, o que se chama garantía institucional de autonomía local, é dicir, garantiza que hai un mínimo, non?, de materias sobre as que os concellos as entidades locais, mellor dito, nos seus concellos teñen que ter competencias para desenvolver a súa autonomía política. Estas materias, o artigo 25 da Lei de Bases de Réxime Local, menciona algunhas conectadas co patrimonio, como sería a protección e xestión do patrimonio histórico, promoción da cultura e equipamentos culturais. Pero tedes que ter en conta que ás veces hai malentendidos, en este sentido a sentencia que vos cito aí, a 41/2016, é moi ilustrativa. O 25 non atribúe competencias, non é como 149 que vimos na Constitución, senón que o 25 recolle un listado de materias sobre as que os concellos
deben ter competencias. Pero cales son as normas que atribúen nesas materias as competencias concretas? A lei estatal ou autonómica correspondente. Neste caso, por exemplo, cal é a normativa que recoñece as entidades locais as concretas competencias que teñen en materia de protección e xestión do patrimonio histórico? Pois sería, como poño aí, revisión a normativa sectorial, a lei autonómica, que neste momento sería a 5/2016. É dicir, a lei 5/2016 é a lei autonómica que neste momento concreta no eido da Comunidade Autónoma Galega esa autonomía local, por así decirlo, esas competencias que as entidades locais teñen que ter en materia de patrimonio. Destacar como a exposición de motivos no seu apartado 3 salienta que unha das características é dar un maior protagonismo ás entidades locais, na materia do patrimonio cultural e, sobre todo, ese protagonismo se concreta na imposición a estas de determinadas obrigas, no artigo 3.2, logo tamén no sometemento, no outorgamento polas entidades locais de autorizacións nos supostos dos artigos 58, 62 e 65, e logo, con carácter xeral, como xa se aludía na presentación, o mandato xeral do artigo 2.3 da lei de que en xeral todas as políticas sectoriais, por lo tanto tamén as que desenvolvan os concellos, debe procurarse, hai un mandato de procurar a integración da protección do patrimonio cultural. Por lo tanto, entón, os entidades locais temos que ter en conta tamén o papel que desenvolven neste eido, a día de hoxe concretado na lei de patrimonio cultural. Con isto remate a intervención un pouco a idea, a ver, son moitas nocións, xa dixo, porque é unha materia complexa técnicamente e xurídicamente, non xa para a propias xente que movemos no mundo do dereito, é un tema complicado, en coses pode soar un pouco abstrato, eu intentei concretalo o máximo que se pode concretar a doutrina constitucional, que é un pouco complicada, pero a idea fundamental coa que entendo, con isto remato, hai que quedarse que estamos efectivamente nunha materia complexa, con moitas aspectos sobre os que se proxecta que determinan que non sempre exista un único título, unha única competencia. Eso sí, hai que ter en conta que fronte ao que aparentemente poidera darnos a entender o estatuto, cando nos di que temos unha competencia exclusiva no patrimonio cultural de interese da comunidade autónoma, non podemos pechar os ollos e non fazer caso nada máis porque temos unha competencia exclusiva, senón que temos que ter en conta, por unha banda, as competencias estatais, algunhas das cales son exclusivas, coincidencia que iso ten, que temos necesariamente que respetar e non podemos entrar nesa materia, e logo a necesidade tamén que, dende o eido local, debamos recoller en maior ou menor medida, o legislador autonómico ten que tamén recoller un papel das entidades locais, actualmente materializado nas previsións da Lei 5/2016 neste eido. Pois moitas gracias, espero que algunha idea, polo menos, te dase. Moitas grazas, Carmen. Sei que é un esforzo explicar unha materia tan complexa en tan pouco período de tempo, pero a ilustración que nos fixo ahora Carmen é vital para que comprendamos a regulación autonómica e moitas das cousas que vamos a ver primeiro na miña intervención a posteriori e logo ao longo do día, para que comprendemos por que en algunhas ocasións a normativa que temos é como é. Entón, abrimos agora, se vos parece, un turno de preguntas. Sí, ali vexo que Antonieta ten unha pregunta. Hola. Hola, bons días a todos. Sou Antonieta Elía, profesora asociada da Universidade de Santiago de Compostela e asesora xurídica internacional. Primeiro, moitas grazas pela intervención e a explicación. Pido disculpas se o meu galego non é perfecto. Quisiera tamén aproveitar e felicitar a organización das xornadas e especialmente María Isabel Novo pelo tema, a idea de presentar ese tema tan importante, especialmente para a cidade de Santiago e pela comunidade. Dúas reflexións. A primeira é desde o punto de vista do principio de leal colaboración entre a comunidade autónoma e o Estado central.
especialmente a hora da promoción do patrimonio cultural ante as organizacións internacionais. Quisiera tener a súa opinión. A segunda é con respecto ao ámbito interno, polo que reférese á implementación no marco da Lei da Comunidade de 2016, cando delimita o marco das competencias das entidades locais. Non estamos falando probablemente de competencias, máis ben de implementación. Pode ser? Gracias. A ver se entendí ben a segunda. Bueno, respecto ao marco de colaboración, bueno, sin dúbida, mellor dito, perdón, resulta esencial porque tanto nun eido como outro hai competencias, non? Tanto da administración, non da administración, do Estado, das comunidades autónomas neste eido, e o feito, non? De que, evidentemente, hai unha vertente internacional que necesariamente hai que ter en conta, non? No patrimonio cultural, aínda que o Estado, efectivamente, ten competencia que, nese sentido, é exclusiva en materia de relacións internacionais, necesariamente agora, a hora de implementar as obrigas derivadas de tratados internacionais, ou tamén no eido de organizacións supranacionais, como sería a Unión Europea, necesariamente hai que ter en conta a distribución interna de poder. Por lo tanto, o Estado, unha cousa é que o Estado como representante internacional pois teña o ius contraendi no sentido de que asine ou poida negociar os acordos internacionais, e outra cousa é que o faga completamente a marxe das instancias territoriais que ou teñen a competencia a hora de aplicar e de cumprir con esas obrigas internacionais. A colaboración, do meu punto de vista, é esencial tamén nese eido por iso, porque a hora de cumprir as obrigas que poidan derivar ou incluso os mesmos beneficios que poidan derivarse desas negociacións, realmente aí estén implicados todos, non solamente o Estado, senón tamén, xa digo, as demais, as comunidades autónomas. Entón, sí que, tanto a nivel internacional como tamén na normativa nacional, como tivemos ocasión de ver con este intento de anteproxecto de lei un pouco a marxe completamente das comunidades autónomas. A colaboración é esencial. De feito, moitas veces os conflictos competenciais resolvese. De feito, ás veces eu entendo que o preferible a través dunha negociación e dunha colaboración. Moitas veces nos pronunciamentos do Constitucional ás veces se chega precisamente por falta dunha previa búsqueda entre as partes de fórmulas de colaboración, que sempre o Constitucional insiste, onde hai diferentes competencias que poidan en algúns momentos colisionar, o que debe prevalecer a lealdade e a colaboración, intentar instrumentar unha fórmula que consiga que as competencias das ambas partes. E logo, respecto da segunda pregunta, do tema das competencias locais, a terminoloxía pode ser máis ou menos, claro, pode haber o mellor a normativa a falar de obrigas, ata que punto son realmente atribución competencial. En rigor, a atribución competencial é por parte da lei sectorial, xa sexa do Estado ou da comunidade autónoma. Neste caso concreto, fundamentalmente a lei autonómica, a que delimita as competencias das entidades locais neste eido. Que non entendo moi ben cando queres falar a diferenciación entre implementación e atribución. A lei, ao mellor, aínda que non emprego unha terminoloxía que parece que é atribución como tal, sí que como tal, no ámbito sectorial que nos ocupa, é a que concreta, dentro desa materia, que, como digo, 25 da lei de bases obriga a que as entidades locais teñan unha intervención, é a que concreta, sí, implementa, quer dicir, a que delimita cual é a actuación das entidades locais nese concreto eido. Logo, hai unha diferencia de matiz entre que é atribución como tal competencial e que é simplemente exercicio de funcións que xa están competencialmente atribuídas. Pero, é unha disquisición un pouco como tal,
non abonda con dicir o 25 atribúe as entidades locais, non é correcto dicir iso, o 25 delimita materias, e logo hai que ter en conta a lei correspondente, que neste caso a día de hoxe sería no nosa comunidade autónoma 5/2016, a que dentro dese ámbito di cales son as funcións que se traducen en atribución de competencias como tal. Non sei se... É que non entendí moi ben a diferenciación que pretendías facer entre... Eu penso que o que se refería a Antonieta, e que en parte podo estar de acordo, non sei o que pensas ti, é que a Lei de Patrimonio Cultural non di isto é competencia das corporacións locais, Sí. senón que establece a posibilidade de que as corporacións locais asuman determinadas competencias. Por exemplo, pois cando estamos a falar de aprobación de plans especiais de protección para determinados bens de interese cultural, como poden ser pois, os sitios históricos, etc. E recolle a posibilidade de que se elaboren eses plans especiais de protección. Se ese plan especial de protección está elaborado, o Concello pode asumir a competencia para a concesión de licencias. É dicir, non é unha competencia directa, senón que é unha especie de implementación ou de función, como sería, por exemplo, a posibilidade de asignatura dun convenio de colaboración respecto dos territorios históricos, respecto de determinados bens catalogados. Por lo tanto, eso, dos bens catalogados en concreto, o artigo 65. Pois iso, máis que unha atribución directa de competencias, parece que o que fai é establecer, como decía Antonieta, unha implementación, é dicir, dar a posibilidade de que esa competencia sexa exercitada para as corporacións. Unha atribución condicionada. Eso, é unha atribución condicionada que require o cumplimento nesas entidades locais de determinados requisitos para que se dé esa competencia. Creo que se refería a eso, non? Entonces... Sí, que non é unha atribución competencial o uso, non parece, non? Se non condicionada, vale. Sí, dime. No, é que chegou dentro do chat unha pregunta. Queredes que vos a traslade ou esperamos o final? Non, podemos, non importa que acortemos un poquinho de descanso, tampouco pasa nada, non é mellor resolver a aula. Bueno, pois pregunta Teresa Nieto polo chat. Se podedes facer unha aclaración con respecto a un aspecto que comentaches na intervención. Pregunta, en que medida os artigos aos que refire o acordo bilateral sobre a Lei de Rehabilitación sobre os que se establece unha interpretación e aplicación restrictiva manteñen a súa vigencia e como se están aplicando? Supón de facto o acordo unha modificación da lei? Vamos a ver. O tema dos acordos de... Bueno, en el sentido de que, claro, o tema dos acordos de comisión bilateral moitas veces ás veces obrigan as partes, non? Unha das partes obrigase a efectuar unha modificación expresa normativa. Entón, claro, para o operador xurídico é moito máis sinxelo, non? Porque procédese como tal a unha modificación normativa e xa ten a norma adaptada a esa interpretación. Outras veces, que no presente caso, as partes o que se obrigaban a interpretar o precepto que é o artigo 44 das licencias de ETA, son máis preceptos, pero especificamente conectado polo que eu comentei co tema de que se entende por intervención mínima, non? A efectos de eximir da posibilidade de excepción de autorización en materia de patrimonio cultural. Ese artigo 44, as partes, como tal, non se comprometen a modificar o precepto, senón a interpretarlo dunha determinada maneira. Eso si era, evidentemente, que o mellor coa literalidade do precepto ao non obrigarse a modificalo, pois o precepto mellor non di exactamente o que as partes ou como as partes se comprometen a adaptalo. O óptimo, desde o meu punto de vista, de feito, aí hai un compromiso de que no desenvolvemento regulamentario da lei efectuarse esa... Eu, personalmente, non son nada partidaria de un compromiso de desenvolvemento regulamentario cando se realmente estás entendendo o precepto legal dunha maneira que non é expresamente a literalidade, o compromiso debería ser, como se fai nos outros casos, modificar o teor literal. O certo é que, eu por iso digo, os acordos de comisión de bilateral hai que tomalos como acordo entre as partes. É certo que vincúlanse a interpretalo e, polo tanto, eu entendo, sinceramente, descoñezo como se está aplicando, pero eu entendo que se estará aplicando como as partes, porque, de feito, remítense a unha instrucción que xa existía previa ao entendemento dese precepto, se está aplicando, porque ese é o compromiso asumido pola Comunidade Autónoma Galega, se está aplicando como se indica nese precepto. Entón, a día de hoxe, eu entendo que é así, porque é o compromiso. Sei que hai un compromiso que o desenvolvemento regulamentario todavía non se produciu de entender así, pero xa digo, cando se ve o desenvolvemento regulamentario seguramente reflectirase
positivamente, na normativa como tal, esa interpretación. A día de hoxe sí que é certo que pode haber unha discordancia entre tomar como hai tamén fronte dos acordos coa Lei de Patrimonio Cultural, que realmente, en algúns casos, non din exactamente o que se interpreta. Pero, bueno, xa digo, son estas fórmulas colaborativas, eu entendo que como procede aplicalo é como as partes, porque a iso se vincularon, as partes vincularon a aplicalo conforme o indicado no acordo, que xa digo, óptimo sería que antes do documento reglamentario se reflectise literalmente iso. Mentre non sexa así, eu entendo que como se debe aplicar é como as partes acordaron, eu penso nisto que, como Teresa Nieto sabe, como técnica da Consellería, que a interpretación que se está a facer da Lei de Rehabilitación, Rexeneración e Renovación Urbana de Galicia non sempre sería desexable desde o punto de vista do patrimonio cultural. Quero decir, a Lei de Rehabilitación, Rexeneración e Renovación Urbana non modifica a Lei de Patrimonio Cultural nada máis que nun artigo. O que fai é regular determinados supostos, que, como ben explicou antes Carmen, relativo a licencias directas ou determinadas intervencións que son menores, que exclúe da necesidade dunha previa autorización. Pero isto non quere decir que pola, digamos, preeminencia que se trata de dar o urbanismo, podemos esquecer o patrimonio cultural. Non, o patrimonio cultural en resolucións xudiciais, e iso poderíamos hoxe probablemente con Dolores, sempre vence o urbanismo. Por lo tanto, a Lei de Rexeneración e Renovación Urbana, ao longo de todo o seu articulado, fala da protección do patrimonio cultural. E hai que facer unha interpretación e unha aplicación coherente, integradora das dúas normas, partindo da protección do patrimonio cultural. Estamos vendo na práctica como moitísimas veces intereses especulativos e hai que ver urbanísticos fan que se faga unha interpretación extensiva do que serían as intervencións mínimas. E xa nos explicou antes Carme como incluso isto ben sinalado pola normativa estatal e donde nós non podemos tampouco chegar a unha definición exhaustiva de que son intervencións mínimas e non podemos ir máis alado que determina a normativa estatal. Desgraciadamente, na aplicación práctica estamos vendo que se está a facer unha interpretación extensiva. Pero iso é tamén traballo da propia Consellería o poñer os límites a esa interpretación extensiva que se está a facer desde determinados sectores. De iso falaremos despois a continuación tamén na seguinte intervención. Creo que queda unha pregunta por aí moi rápida porque temos que ter un descanso, se non vos importa. Sí. Se non, creo que leva bastante tempo esperando para preguntar. Non? Xa está. Hola, bo día. Rosa Martínez. Mira, eu era unha concreción casuística, dous exemplos. Por exemplo, entre os concellos e a Consellería, a creación de parque rupestre, o de Compostela, por exemplo. Hai aí, como son petroglifos, o que se protexen, que son bens de interese cultural, poden os concellos, entón, traballar sobre ese tema ou tería que deixarse a nivel estatal. E logo, outro caso de total, o Pazo de Meirás, o inventario do Pazo de Meirás. Que pasa con el? Estatal, autonómico? A ver... Bueno, a ver, que claro, as concrecións, claro, sen dispoñer, digo o tema primeiro, bueno, hagamos os dous, non? Sen dispoñer de datos moito máis concretos, a min tampouco, a ver, me gusta facer consideracións, claro, habería que ver, digo o primeiro que me comentabas, non? Os petroglifos son bens de interese cultural por lei, por declaración legal. Claro, quero dicir, aí a distribución competencial, bueno, o tema do Pazo de Meira, é iso, que eu necesitaría tamén dispoñer de moitos, non sei se me explico, moitos máis datos para poder analizar aí ata onde poderían chegar as atribucións competenciais dunha ou outra entidade. O caso do Pazo de Meirás... Bueno, o caso do Pazo de Meirás está a xúdice, pero solamente creo que podemos apuntar que xa o fixeches, que cando falábamos das competencias estatais, sinalábamos que unha das excepcións previstas para as competencias das comunidades autónomas respecto á declaración de bens de interese cultural, unha das excepcións ou contraexcepcións, e cando estemos en presencia de bens titularidade do Estado que están afetos a un servicio público estatal. Nese caso, a competencia para a declaración como ben de interese cultural correspóndelle ao Estado. Por unha razón fundamental, e é porque se considera que isto pode incidir no exercicio da xestión dese ben por parte do Estado. Neste intre existen dúas sentencias que xa declaran que o Estado é titular
do Pazo de Meirás e que é un ben afecto a un servicio público que é residencia oficial do xefe do Estado. Por feito de que unha residencia oficial non se utilice na actualidade, pasa con outros bens, que ainda que é patrimonio nacional, é o caso do Palacio Pardo, non quere dicir que perda esa característica, sigue sendo unha residencia oficial. Polo tanto, a competencia para a declaración dun BIC afecto a un servicio público é unha competencia estatal. Hai por aí un par de sentencias que permitiron que comunidades autónomas fixesen declaracións de BIC, pero só respecto do contorno de protección e previo acordo co Estado. Outra cousa é que a normativa establezca mecanismos nos que, como tamén explicou Carmen, o Estado pode mandar que se declare un determinado ben, sobre todo cando estamos en supostos de expoliación ou de expropiación, pero que existe, en todo caso, un convenio, un acordo coas comunidades autónomas. Pero, en todo caso, o tema de Meirás é un tema xudíce, pero penso que está máis que definido e resolto o tema da competencia pois na normativa primeiro e nas sentencias do Tribunal Constitucional. Creo que é moi claro o tema, non? Pero, bueno, xa veremos que o que acontece con Meirás porque nos dá sorpresas todos os meses e todas as semanas, non? Bueno, se vos parece agora, temos que acortar solamente a 15 minutos o descanso. Rogaríamos que fosedes puntuais, porque, bueno, pois as materias son densas, ainda que procuraremos que sexan amenas. Bueno, pois ás 11 vémonos para continuar coa visión nesta ocasión da Lei 5/2016.